Satisfacción na pobra o coñecer a aprobación dunha subvención nominativa que permitirá remodelar a sede da policía local para así dar un espazo máis adecuado á Brigada de Limpeza Viaria e Sardiñería. A Brigada de Limpeza Viaria e Sardiñería da Pobra do Caramiñal contará cunhas dependencias aceitadas e salubres grazas á remodelación que se vai realizar na Comisaría da Policía Local da Pobra e que dará lugar a que a planta dos outros se acondicione para o uso da brigada. Unha remodelación que se fai posible grazas a unha subvención de 23.990 euros, coa que financiarán o 70% do proxecto. Grazas a esta reforma que cambiará o vestiario da policía local á planta superior, deixando este espazo para o uso da brigada de limpeza, evitarase que os traballadores municipais teñan que compartir o seu espazo cos carros de limpeza e sen ventilación ción que solicitamos para remodelar a sede de policía local e tamén pois as dependencias da brigada de limpeza viaria e de Sardinería principalmente o motivo foi ese, non? A situación na que se topaba ese lugar onde non a comodidade non é a mellor, incluso as condicións pois de salubridade por acumulación de gases de gasóleo, todo isto, o vestiario compartido con eh, os carros de limpeza, a, ver a que a situación era lamentable e entonces decidimos darle a este proxecto. Mm, na parte de abaixo sitúase o vestiario da policía na osendía e o que vamos a facer é utilizar ese vestiario para a, a brigada de limpeza Y entonces eh sí que podemos separar claramente a zona de almacén da zona de de e onde estén as persoas, e por lo tanto vamos a tamén colocar ventilación forzada para eliminar esos gases do que falaba. E aquí arriba no que a policía, pois pues, o que vamos a facer é aproveitar unha sala de xuntas que temos aquí detrás, que os endierón ten prácticamente uso, eh a policía non necesita reunirse en grupo casi nunca e cando fan sempre van a poder ter a sala de xuntas por que o concello o disposición, e entonces aquí faremos o vestiario. Arriba terán eh o seu eh, efectivamente súas duchas o seu cuarto baño e cambiaremos un pouco a disposición a entrada que será por esa pola ventana esta se transformará a porta se transformará a ventana e desta maneira pois conseguiremos manter os servicios en perfectas condicións para a policía local se todavía mellor, claro, do que están non terán que baixar abaixo, está toda na mesma planta e melloraremos moitísimas condicións aos traballadores da, da limpeza viaria e de, de xardinería Agora agardan o permiso de patrimonio para poder licitar esta actuación. Non contenemos o permiso de patrimonio porque este forma parte do, do edificio protegido. Eh, entón, sabemos se En principio non debería haber problema porque o que está máis protegido é a fachada que non se vai tocar en absoluto e as obras internas pois pues, non, non afectan ao valor que ten este o edificio concello. Vamos. A intención do equipo de goberno en funcións é que a actuación se poida levar á Comisión de Patrimonio do mes de suyo.